A nivel social estamos traballando nesta campaña de socios, que é moi importante que os socios arroupen outra vez como arrouparon anos atrás ao clube, e xa che digo, todos os directivos aí da man por loitando por o ben do equipo. Deportivamente, pois os rivales eran de entidade, eran rivales pois de superior categoría, o cual indica de que o club estuvo traballando moi ben fora dos partidos para conseguir os resultados que se conseguiron. Bastante contenta do xogo, aparte do resultado, evidentemente, pero o xogo é bastante dinámico, con balón de atrás, con saídas moi ben situadas, e esperemos que logo, claro, que os resultados acompañen co traballo que se está facendo. A segunda vai a ser tremendamente dura. Hai 4 ou 5 equipos que están a nivel de primeira regional, dados os fichajes que fixeron, pero, sinceramente, vendoos xogar e adestrar, teñen calidade para competir, o están facendo moi ben. Marcos lle está dando un plus que necesitaban, tanto anímicamente como deportivamente, e xa logo é cuestión de que tamén acompañen os resultados, pero creemos que sí, que traballando da forma que están traballando, que os resultados aparecerán. Hai un relevo xeracional moi importante, as escolas están traballando moi ben cas categorías inferiores e os chavales chegan ben de nivel. Logo sí, temos uns adestradores que creemos que son os propicios para este tipo de rapaces, Juan Forri, Xurxo, Cole e Raúl, arroupados tamén por Xián, e creo que o van a facer ben, porque están traballando moi ben, os resultados os acompañan, pero non nos fiemos dos resultados e non deixemos de traballar, e con traballo e esforzo, o dito.